O Parque Forestal da Fracha estará habilitado no mes de abril, así o anunciou o seu alcalde de Pontevedra nesta visita á fase final dos traballos. Con esta actuación acondicionaránse 4 miradoiros coas súas correspondentes áreas recreativas, 2 na zona de Outeiro Navío, en Marcón, outro en Tomeza e este outro na Canicouba. Do que se trata con esta actuación é de poñer en valor os montes periurbanos para que disfrute todo o mundo, non só os veciños das parroquias de Marcón, Tomeza, sino tamén toda a cidadanía de Pontevedra, que está invitada, respetando obviamente o espacio natural, a conocelo, a visitalo e a disfrutalo, non? Tanto este miradoiro de Couto das Forcadas como o de Outeiro Navío serán accesibles para persoas con mobilidade reducida. Ademais, os paneis explicativos estarán sinalizados en braille. Nestes traballos eliminaronse tamén especies invasoras, sobre todo eucalipto e acacias. Ademais, plantáronse tamén uns 15.000 exemplares de especies autóctonas. Desde logo, agradecer o traballo das comunidades que están facendo un traballo importante para cambiar un pouco esta paisaxe que está deteriorada por un crecemento exponencial da plantación de eucaliptos en toda a zona, non? Neste Parque Forestal da Fracha habilitáronse 6 rutas, 2 ciclistas e 4 sendas peonís. Estas últimas están identificadas por cores. A branca é a de menor dificultade con menos de 1 kilómetro e a vermella é a máis complicada con case 7. Todas elas son circulares e saen no miradoiro de Marcón. Vai haber señalización, obviamente, de distancias e xeográficamente para ver os distintos miradores, que é o que se ve desde cada mirador, e a distancia que hai entre os distintos miradores e as distintas alternativas que van desde 1 kilómetro hasta 7 ou 8 kilómetros que se podría facer de maneira andando, facendo senderismo. O proxecto do Parque Forestal da Fracha está marcado nos fondos FEDER e o orzamento ascende a máis de 450.000 euros.